O noso Consello Nacional constituiu unha comisión para a redacción das teses que se van a someter a debate nesa Asamblea Nacional e esa comisión xa concluiu os seus traballos. No día de hoxe remitiuse a todos os membros do noso Consello Nacional un borrador de teses que serán debatidas o vindeiro 18 de febreiro nun Consello Nacional. Facemos unha reactualización dos nosos principios fundacionais, uns principios fundacionais que datan do ano 1982 e que nesta Asamblea Nacional serán tamén reactualizados. Esa reactualización o que fai, basicamente, é reafirmar aqueles principios de Riazor, de que Galiza é unha nación, de que ten dereito a autodeterminación, o antiimperialismo, o pacifismo, o dereito a unha economía autocentrada, pero incorpora toda unha serie de cuestións que xa formaban parte do noso acervo político, da nosa práctica cotiá, pero que non formaban parte deses principios políticos. Por un lado, hai un elemento central desde a nosa perspectiva que é a necesidade de incorporar a transversalidade como vector fundamental da política que se estea facendo no día a día. E, por tanto, o Bloque Nacionalista Galego defínese neste documento, neste relatorio, como un movimento sociopolítico, como un movimento que vai máis alá da expresión política e que intenta abranguer todas as distintas realidades que están actuando no país. A respecto de aqueles elementos na nosa defensa da soberanía plena para Galiza que deberían de ir avanzando, que deberíamos ir camiñando para superar o actual estatus político que ten Galiza. Elementos que xa estamos poñendo en riba da mesa, que continuaremos poñendo e desenvolvendo aínda con moitísima máis forza. Un novo sistema de financiamento baseado no modelo do concerto, a creación da banca pública, dunha axencia tributaria galega, o feito da necesidade de asumir todas as competencias que teñan que ver co noso territorio.